estamos fora de tempo, polo tanto vou tentar ser sintética. Algúnas das cousas, non? Non era hasta 7. Bueno, ata 7. Bueno, estamos entonces na hora portuguesa. Estamos na hora portuguesa, exacto. E na costume do Porto, de chegar ese bocadiño. Bueno, está ben. Algúnas das cousas xa as coñecedes, dixéronse pola mañá, sobre todo na que eu escoitei, que foi a parte da intervención de Núñez Seixas. Estamos asistindo nesta mesa a unha especie de intimidade da historia, como lle chamaba a estos relatorios Alejo Carpentier, pois son esos pequenos elementos que non son moi coñecidos, pero que sí que engarzan moitas pezas para explicarnos un pasado que sigue estando aquí. Falouse pola mañá tamén de a pintada que aparece e que sai reproducida na portada da revista Vértice, dedicada a Galicia e Galiza con Portugal. Aparece reproducida, ademais, sobre un fondo azul, un dibuixo de Díaz Pardo e o trazo de Brocha. Por lo tanto, eso a nivel simbólico é a unión da actitude militante e do muro, o espazo público, con unha revista do intelectual comprometido, digamos, que era a que estaba ao redor da revista Vértice. E eu coido que, na miña experiencia en Portugal, estas dúas cuestións sempre foron vencelladas, absolutamente dependentes unha da outra. Antes de máis, eu vos comento, eu paso, tamén se comentou, eu paso a Portugal porque antes, por unha orden de caza e captura, paso á clandestinidade e decide a organización onde eu militaba naquela altura, que militei entre os 70 e o 80, que é a Unión do Pobo Galego, decide enviarme para Portugal porque é a primeira fronteira franca, a primeira fronteira amiga, digamos, que ten a Galicia clandestina e, no meu caso, do nacionalismo de esquerda. Eu vou a Portugal, chego a Portugal no mes de setembro, a través dunha pasaxe que teria que organizar a Luar, pero que a Luar non aparece, teño que dicilo así, e como en moitas ocasións te cin só a miña tea, eu sempre me declarei absolutamente seducida polo constructivismo soviético e era porque decía traballa cos medios a bordos porque son os que nunca te fallan. E nese caso, traballei cos medios a bordo e pasei o miño a nado por Rarbo, que non é estreito, adviso, e ten correntes cara a fin. Ben, isto é para Rosa Neiros, que quere saber como crucei, pero só lle conto esta, de momento. Entón, chego a... Bueno, recóllenme militantes da Unión do Pobo Galego. Deposítanme en Lisboa, na sede da Luar, e eu inmediatamente me decato de que o meu sitio non está ali, que teño que ir para Porto, e que a Luar é un tipo de organización que tampouco ten nada que ver coa miña, porque era sin estructura, era unha organización, sabedes de Lovenlof, que o periódico deles chamábase Fronteira, porque estaban casi todos fora, na Bélxica fundamentalmente, entraban a facer unha acción, como na Covilla, desaparecían, algunhas veces eran apañados, outras non, pero era así. Era un pouco de unha lanzadeira, polo tanto, non era o que a min se me encomendaba, nin o que eu tiña que facer en aquel contexto. Polo tanto, a través dos cristianos de base galegos, que había moitos da Unión do Pobo Galego, sobre todo estes gregos, o Fuguillas, se chamábamos, os Santo Iglesias e outros, que estaban moi ligados ás comisións labregas, fundamentalmente, me dan o contacto co Centro de Documentación e Información Anticolonial, co SIDAC, que dirixía Lois Mota, antes falamos dele, unha persona moi importante ao redor da primeira campaña presidencial de Otelo, por exemplo, e poñenme en contacto co movimento de esquerda socialista, que realmente o que físicamente me volve a coller en Porto e estou na casa de Antonio Melo, un dos militantes do MES durante meses, mentras non se fan todas esas pequenas operacións de buscar xa un aloxamento, organizar un apartado de correos para recibir noticias, que era en Vilanova de Gaia, nos parecíanos máis seguro, non sei por qué, tamén, supoño que iso de atravesar a ponte dáballe certa confianza, e sobre todo tiñamos a primeira sensación de poder traballar a nivel de propaganda e para darnos saber, e sobre todo de propaganda e de cara ao interior, que era a nosa función primeira, porque a partir das folgas do 72 en Ferrol e en Vigo caera o aparello de propaganda que estaba en Cangas do Morrazo e, polo tanto, era bastante dificultoso sacar publicacións. Tu decías que salía irregularmente Terretempo, aínda ben que saía. E era con vietnamitas, con aqueles bastidores e manualmente, non? Quer dizer que, bueno, as cousas eran
esa precariedade que tamén acabamos de escoitar a veces na mesa, que tiña a propia UMD, pois esa precariedade e esa fragilidade era moi palpable. E para eso sí que era unha das primeiras cuestións que se podía resolver con un lugar, unha terra amiga onde poñer os pés. E a partir de aí tamén outro aspecto importante que pola mañá, desde o punto de vista do historiador, falou Núñez Seixas, que era establecer relacións e aprender a establecer relacións continuadas con organizacións moi diferentes ás nosas e que non sabían nada de nós. Non sabían nada absolutamente de cal era, digamos, a política que desde o punto de vista de Galicia Nación, que xa viña das Irmandades da Fala, digamos, desde o ano 16-18, na Asamblea, que se proclama que se fora continuando, que actuara como tal partido na Segunda República, etc. Descoñecíase absolutamente. Por lo tanto, unha das primeiras cuestións era darnos a ver e a comprender como unha organización diferente, pero non foi nada difícil, sobre todo por unha cuestión, que non lles importaba tanto digamos, o noso perfil político como que estábamos xusto e caíamos nun momento de grande solidaridade, que é ese movimento continuo na rúa que acollía a todo o que pasase por ali, e a mí me acolleu neste sentido. Eu a primeira acción en que interveño no Porto é nunha barricada na Baixa o 28 de setembro, contra o intento de golpe de Spínola, levada polos do mes. É dicir, que entro nun momento en que a nivel de observación te decatas de determinados elementos que despois van a definir moito do proceso revolucionario en curso, non? A autoxestión, a autoorganización, a acción inmediata, recuos, ocupacións de fábricas, de predios, todo o que se presentaba como necesario antes de estar legislado, para entendermos. Despois empezan as primeiras legislacións, nacionalizacións, a reforma agraria, pero hai accións que tamén a mí me favorecen, e me favorece moito esta situación, que se dan porque son necesarias. Por exemplo, a creación do leitorado de galego, que é o primeiro que hai na Facultade de Letras do Porto, é unha decisión por solidaridade comigo. Porque eu formárame como xornalista, non podía traballar neste sentido porque non coñecía, non sabía escribir a lingua, obviamente, podíame a nivel oral comunicar, pero, en cambio, a nivel tamén se deu un azar positivo, que era que Óscar López quería incorporar unha especie de pequeno itinerario de comunicación no currículo da Facultade de Letras. Entón, aí, eu tamén cuadraba, callaba con esas pretensións, mandaron o meu expediente académico de Barcelona, que foi recoller, non me mandaron, porque era un modo de destapar onde estaba e, en principio, se recomendaba que non se destapase porque había unha orden de captura forte, e foi no recoller Costa Clavel e fixeronmo chegar. Un amigo de Barcelona fixeronmo chegar e foi entregue digamos, o que sería para o noso claustro o órgano de goberno da Facultade de Letras, e entrei ali. E foi a Belas Nunes realmente o que moviliza esa posibilidade como secretario de Estado. Por tanto, creo que a miña función, máis que explicarvos moitas cousas, porque é ter un aparato de propaganda onde eu me preocupo, ademais, no momento en que empezo a traballar na Facultade de Letras, teño un pequeno ordenado, porque era un pequenísimo ordenado que me deu para comprar unha máquina de confeccionar clichés electrónicos a prazos. E, entonces, o nivel de propaganda e a calidade da propaganda aquí variou, porque enviaban esos clichés electrónicos, a mí me mandaban a información en bruto, eu maquetaba, que iso aprendero a facer na escola, confeccionaba os clichés electrónicos e, claro, a calidade e a rapidez frente á etapa xusto anterior era un xiro cualitativo fortísimo, e sabedes que a propaganda xoga moito para confiar no que te están a contar. Digamos, a forma vehicula mellor os contidos cando a lees ben, cando parece actual a nivel de diseño, etc. A partir de aí tamén, esta foi unha das especializacións. Fixéronse moi boas publicacións dentro do Porto, desde cartaces a, como se chaman, pins, que chamábamos daquela, como lle chamábamos as carapelas? Escarapelas. Vendíanse, había calendarios por Nadal, de bolso, cunha foto sempre dunhas mobilizacións. Falose das bases constitucionais, tamén se editara un programa provisorio de goberno galego,
era na imprenta da Innova, vencellado ao Partido Comunista Portugués, que foi a principal organización neste sentido que colaborou con nós, neste sentido de infraestructura. E eu iba a ver na sede que tiñan, que non era de Aníbal Cuña, que aí era onde nos vendían propaganda, que era a sede pública de Aníbal Cuña, era a que había no inicio da Avenida da Boavista. Eu tiña ali reunións cada 15 días con Carlos Costa, que era o maravilloso Carlos Costa, non hai o tío de Xorxe Campos, que eu despois acabei orientando a súa tese. Porque cando me conectara, cando me deran a conexión co Partido Comunista, o que me atendeu dime: voulle dar unha persoa do Miño, que entende moi ben o Miño, e era o Carlos Costa, non? Digo, por lo tanto, xa había ese sentido de proximidade tamén, porque ele participara moito nas pasaxes do salto de portugueses para a Franza, fundamentalmente. Bueno, total, esa era a situación. Entonces, era esta imprenta, unha imprenta de confianza, e ao mesmo tempo tiña aos estudantes de Belas Artes do MES, do Movemento de Esquerdas Sociais, que eran os que diseñaban. O Pacheco, o Alves Costa, que Alves Costa, por exemplo, era do PC. Nos fixeron un cartaz para o primeiro comicio de galegos vascos cataláns que houbera no Enxeñeiro dos 76, na Facultade de Enxeñería, por iso me gustou moito Marcos, non está xa Marcos, non? Pero ver aí a entrevista que eu lle fago despois a Armando Castro, porque Armando Castro era o director da Escola de Enxeñería que nos deixa, militante do Partido Comunista, que nos... De Economía, exacto. Que nos permite, historiador. Foi a facultade, exacto. De Economía, que estaba naquela encosta... chegando... Que está junto ao Hospital São João. Exacto, aí. E, polo tanto, fixéramos aquel primeiro comicio que se facía tamén ao estilo portugués, con música, viñera o Adriano a cantar, o Adriano Correa de Oliveira, bueno, en fin. E chegaran, sempre, xa o dixen, comentei, bueno, espero que me disculpen, pero chegou o Rodrigo Romaní e os músicos, toda a clase má, o Movemento Popular da Canción Galega, con un 127, que era un dos coches militantes, non? 600 ou 127, estes coches pequeninos, e con un trapo diante da matrícula. Para non ser identificados, se digo, pero bueno, é un modo bastante evidente, non, de que estades aí. Bueno, en fin, usábanse esos modos de camuflaxe bastante inxenuos, pero naquel caso non lles aconteceu nada. Entón, houve todas estas persoas que ou ben por razóns de organización ou ben porque había unha paisaxe que eu lle chamo a paisaxe amiga, que eran os que tiñan relación anterior co galeguismo histórico, e por iso digo, estes intelectuais tipo Rodríguez Lapas, Jacinto do Prado Coellos, que todos os que veñen ás primeiras xornadas e coido que as únicas de Cultura Galega no Porto, que foron en xuño. Desculpa, é o Jacinto ou o Eduardo Prado Coellos? Non, é o Jacinto, é o pai. Non é o Eduardiño, non é a boliña semiótica. Non. Eduardo non coido que tuvese. Eu entrevistei a Eduardo para unha revista escrita da Asociación de Escritores en Lingua Galega, unha entrevista magnífica, os universos da crítica, pero a súa preocupación non era Galiza. Pero sí que o pai si Xacinto, e de feito tamén estes azares que eu conto, agora parece que estou facendo un memorándum de agradecementos e un pouco é así, non? Cando eu no 82 me concurro a unha bolsa de estudios internacionais de Gulbenkian, realmente quen presidía aquela comisión e quen estaba ao frente da sección era Xacinto do Prado Coello. E hai outra persona aí que neste caso axuda moito como introductora, que é Pilar Vázquez Cuesta. Esa é a paisaxe, digamos, que a nivel de persoas comprometidas como intelectuais e coa diversidade, con algo diferente e tan próximo como pode ser a lingua e a cultura galega, foron un grande lugar onde pousar a cabeza, un sitio onde pousar a cabeza o verso do Manuel Antonio Pina, que coñecín como xornalista porque estaba moi ligado a toda aquela época. Bueno, e poderíamos chegar a persoa que é clave en todo isto. No meu caso, e, por exemplo, era o que moveu, porque eu lle preguntei a Luís quen lle dera os contactos para esas entrevistas, porque non se chega de Ourense a Porto e se entrevistou ao bispo. Viale Moutiño. Quer dizer, se alguén foi unha peza chave, é Viale Moutiño. Primeiro, no meu caso, xa nos coñecíamos porque ele viña por Galiza, pola amistade con Manuel María, xa tíamos relación. Eu tiña ido ali con unha compañeira que estudiaba tamén comigo xornalismo, que era de Donosti, tiñamos ido as dúas a Porto,
Por lo tanto, tiñamos tamén esta relación de persoal. Pero cando eu chego ali, claro, uníanos dúas cousas. Eu era xornalista, ele era xornalista. Por lo tanto, introduciume, foi el que me leva a Radio Clube Portugués, e lle dice o conductor do Norte Día a Día, do magazín que duraba toda a tarde, aí ten que entrar a Galiza. Entón, tiñamos un pequeno espacio semanal de 15 minutos que lle iba mudando o nome ao propio locutor portugués. E o que máis se fixo, o que máis se lembra é as quintas-feiras ás 7:30 falamos, no Norte Día a Día falamos para os nosos amigos de Galicia. E quedou un pouco así o título, pero iba poñendo o conductor. Pero, quer dizer que Viale é o que me leva ao Radio Clube, é o que me leva e me pongo en contacto con colegas, que ainda non eran, da Facultade de Letras. É o que cando chegan persoas, pois deixa un lugar onde pasar un par de noites, que é un pouco o grande factotum de que poidésemos movimentarnos con unha certa tranquilidade. E a través do mes é o meu contacto, que é fundamental tamén co brigadeiro Corbacho, que era, digamos, o comandante da rexión militar do Norte. E aí, de novo, un azar, porque eu entraba polo cuartel como se fose a miña casa. Polo cuartel xeneral. E reuníame con ele. Eran cousas, de todo tipo. Foi importante en algunhas accións algúns acontecementos, máis que accións que viñeron rodados, que se viñeron dados. Remato xa nos teus 2 minutos. Porque a súa muller era española. Era francesa. Pois os soldados debían de pensar, porque cando eu entraba decía, é parenta do Corbacho. E entón... Era estrangeira, para eles era estrangeira. Pois eu dixen, e entón... Era francesa e, peço desculpa, e era seguramente uma mulher muito bonita, porque toda a gente... Eu entrevistei o Corbacho, entrevistei vários camaradas da geração do Corbacho, fiz histórias de vida, e todos mencionam a mulher dele que ele conheceu em Luanda. Pois, esa muller que eu non cheguei a coñecer foi, en parte, o meu pasaporte por ali diante, porque eu ás veces non podía entrar directamente, tiña que esperar un certo tempo. E entón estaba sempre por ali pululando moitos soldados, falaban comigo. E entón é por aí cando eles deduciron que eu era parente do Corbacho. E foi unha deducción fantástica para min, non? Porque podía entrar e sair no QG a vontade, sin pensar que as miñas funcións non eran exactamente familiares. E despois, obviamente, cando se producen as jornadas de cultura galega, decidimos o comité organizador, que eran as miñas alumnas, digo alumnas porque eu coido que foran, excepto unha persoa, todas mulleres, que eran o comité organizador. Decidimos pedirlle á académica, que tiña un grande fondo de libro galego, e deuno todo con unha listaxe perfecta para facer unha exposición. Fixos unha grande exposición na facultade. Houbo actuacións musicais outra vez, houbo proxección de Universidade Comprometida de Carlos Velo, o noso cineasta republicano que estaba no exilio en México. Grazas á cesión que nos fai do filme Dinamización Cultural do MFA. O MFA tamén é quen custea o cartaz. E a Gulbenkian danos diñeiro, eso sí que foi unha petición oficial a través da propia facultade, e con eso a editorial Afrontamento publica Para unha visión crítica da economía galega, de Ramón López Xuevos, que participa nas xornadas. Quer dizer que había toda un ligame de fíos xa visíveis, inda que os houbera tamén invisíveis, porque viñan de cuestións moi incidentais ás veces, non? Pero que nos permitiron facer un traballo e aprender, obviamente, de todo aquel proceso. Que pasa? Que eu paso os anos, digamos, dourados, os anos Vasco, para min, os anos Vasco Gonçalves, e paso os anos despois do 25 de novembro, porque eu veño para acó en novembro, oficialmente en novembro do 76. E nos anos, eu non sei se, tú podes confirmalo, pero unha das primeiras medidas, así como estábamos sin papéis e non había ningún control, eu traballaba na Facultade de Letras, pero ao mesmo tempo non estaba con ningún tipo de non de contrato, tiña contrato coa facultade, pero non pasara polo consulado, non tiña ningún papel de residente, nese sentido era
tiña doble personalidade ou triple, porque non tiña papéis, pero ao mesmo tempo estaba dentro da Universidade Pública Portuguesa. Entón, a partir do 25 de novembro, e estaba canda a min, porque non fai falta decirlo, porque a gran masa, digamos, 8 ou 9 persoas que chegan a Porto e que eu teño que recibir, é a partir de agosto do 75 cando se produce o asesinato de Moncho Reboiras. Entón, tamén hai unha especie de desmembramento, hai unha gran operación represiva e pasan unha serie de camaradas a Porto, que despois, a partir da morte de Franco, o 20 de novembro empezan a regresar, empezase a organizar o regreso. No meu caso, como estaba pendente de xuicio, non veño, e tampouco Carmiña Graña, que estaba exiliada en Francia e se ven para Porto. Entón, estábamos as dúas ali, despois do 25 de novembro, sin papéis, e eu dixen, bueno, pode pasar algo en algún momento e desaparecemos, porque, obviamente, estaba a Policía Judiciaria moi activa, a rede bombista da Policía Judiciaria, etc. E entón, aí a persoa que, e o relato como foi, e tamén quero dicilo así, a persoa que foi central é Cal Brandão, o gobernador de Porto, que era do Partido Socialista. Eu informeime antes de como era, a nivel persoal. Ele estaba no Partido Socialista, polo tanto, despois do 25 de novembro, sabes que hai unha fase en que se desconfía moito, pero unha abogada coa que fun falar, que era tamén do Partido Comunista, pois me di, bueno, a frase clave que me dice pode facer, e diceme así, pode facer unha política de dereita, pero é impensável unha chafullice persoal. Entón digo, pois xa está, é a persoa que pode non solucionar o caso, pero que non che vai a meter en maus da Policía Judiciaria. E fomos velo, conseguimos a entrevista con el, fomos velo e vos conto a entrevista. Aquí Manolo Guede podía representala, podía facer un pequeno sketch. Cal Brandão era con un porte que diríamos señorial, un señor xa masón, advogado de profesión. Advogado e advogado de presos políticos. E advogado, exacto. Há duas gerações absolutamente admiráveis de advogados portugueses, vários deles liberais, a maioria da área republicana e socialista, que gratuitamente foram a todos os tribunais plenários, o equivalente do top, foram tribunais plenários defender, sobretudo comunistas, e o Cal Brandão. O Cal Brandão é deste. Entón, Dois irmãos, ambos. E eu teño unha grande amizade con Luciano Pereira, que traballaba con el tamén de abogado. Mas non, bueno, que era novo, era antes. Imos lá, contanos primeiro que ten familia de Redondela, con eso xa che dá para unha certa conversa. Cal deve ser unha... Bueno, e a parte do norte. Bueno, a familia Redondela. Cal Brandão. Cal, como Cal. A familia Cal. Atenção que há dois, há o Mário e o José. Quen? Há dois irmãos, há o Mário Brandão e o Carlos. Este é o Carlos. O gobernador. Bueno, entón, despois de pasar a fase Redondelá e ese convivio, eu te digo, bueno, sabe por que estamos aquí, nós estamos sin papéis, somos exiliadas galegas, pero non tal. Eu traballo, leciono na Facultade de Letras e queremos que nos resolva isto porque hai unha lei de estranxería, recordades a lei de estranxería, que empeza a tomar conta. Eu coñecía ben aquilo todo que houbera durante o verán da prensa dicindo que os cubanos dende agora van invadir Portugal. Houbera toda unha intoxicación deste tipo que as miñas alumnas facían. Teño estes traballos recollidos de que traballáramos sobre eso. Porque, ademais de lingua e cultura galega, sí que me encargaran unhas 3 materias de comunicación específica e entón traballábamos este caso. Entón, el mira así para min, levanto o teléfono e chama non sei, ao comisario, a Policía Judiciaria, que estaba moi perto, ali na batalla, e lle dice, ala, fulano, teño aquí 2 galegas, fico por elas, mando chas por aí e que saian con papéis. Meu dito, meu feito. Fomos á batalla xa, chegamos como voando, entramos no cuartel aquel da batalla da Policía Judiciaria, que é tenebroso, realmente tenebroso, mirábannos
como se fósemos dous corpos estranos, pero saímos dali cos papéis. E realmente isto, cando eu digo facía as accións necesarias antes de ser legais, é a gran experiencia de un proceso revolucionario en curso, que o podedes ver, se o queredes comprobar, e sempre o digo, nun film de Thomas Harlan, Torrevela, na ocupación de terras, nunha área xa fora da reforma agraria, e naquelas conversas que teñen coa MFA, cando se van a entrevistar coa MFA, e eles dicen os do MFA, vostedes sigan para diante, inda que non haxa lei, xa chegará a lei. Nos damos respaldo. E como chega a lei no filme, como o MFA exemplifica ese apoio a unha ocupación que en principio estaba fora da lei porque non cuadraba coa delimitación territorial da reforma agraria. Entrando que é unha acción completamente de western, e está filmada polo Thomas Harlan, entrando un helicóptero en Torrevela, naquela propiedade inmensa, e baixando representantes das tres forzas, supoño, aquela cousa moi teatral tamén, das boinas así, o modo de andar, a contraluz, poñéndose, e un pouco é o que para min foi atravesar esa experiencia, que é imposible de esquecer por unha banda e que pegou moito a pena mesmo as pasaxes do río e da Raya Seca para vivir ese proceso. Non recordo que unha das últimas entrevistas do Seca, o Seca fixose unha homenaxe no 85 en Castrelos, en Vigo, cando ele xa estaba moi doente. E lembro unha entrevista, eu falara con ela uns anos antes, un par de anos antes, e fixera unha entrevista e gardaba eso para o Ideal Gallego, me parece que era. E lembro que ele decía, mereceu a pena vivir para asistir ao 25 de abril, non? E entón, un pouco, é sempre esa memoria que che queda do 25 de abril. E é o que tamén eu, seguindo a línea que marcaron os meus compañeros con tanta gratitude e que me gustou moito escoitar, pois, lles quería comentar. E se hai algunha cousa así que se poda afinar, afino, non teño problema. Grazas. Xa viran isto, non? Cantas persoas teñen isto? Non, isto é de Xan... Claro, ti si, vache dicir xa. Isto é de Xan Casabella, que estaba tamén ali, o que pasa que daquela como militante do FRAP, e era, chamábamos o acordeón, que eu creo que é o primeiro cómic político como tal, polo menos da historia contemporánea, e que é un pouco, pois eso, o proceso revolucionario en curso. Nome, claro. A ver, cal queres que che diga? Os labregos tamén loita contra o Estado imperialista español mostrando a súa capacidade revolucionaria. Os montes vecinais son nosos. O locura, vou ter que decirles a misa en galego a ver se se calman un pouco. Bueno, era todo así, era moi pedagóxico, con isto, e isto tamén foi feito na Innova. E entón isto pasouse pola Raya Seca. Bueno, intentouse pasar pola Raya Seca, pero cacháronos. Podo ler unha cousa? Sí. E, bueno, era para darvos unha mostra da propaganda que facíamos ali. A ver. Quen ten? O Guti, o noso da colección, ten un como este. Este xa vires, sí. E este mesmo? Témolo digitalizado. Penso que sí. Non sabía que se facía no Porto. Si isto fixérase no Porto. Bueno, que A ver, sí, que me saltei un texto que me parece importante, de unha entrevista de Xosé Afonso. A primeira vez que cantei Grándola foi en Galicia. A xente entusiasmouse. Creouse un efecto de fraternidade moi fermoso. Poñense de pé, cantaban, axitaban os brazos. Foi a experiencia máis maravillosa, algo especial. Tal vez ninguén me entendeu como en Galicia. Moi ben, pois penso que con esta cita do Seca Afonso, dada a hora, que é 7:20 no Porto, penso que é o mellor colofón, a mellor fin que podemos dar a esta xornada. Claro, que llevas facer? Por respecto á memoria do Xosé Afonso non imos cantar o Grándola, que algúns cantamos moi mal. Non, exacto, pero Bueno, xa cantamos. obrigado, moitas grazas a todas e todos. E boa noite.